non vou, non me vou presentar para a reelección de secretario policial en este terceiro congreso policial. É unha decisión meditada, unha decisión pensada, e creo que, bueno, ao final digamos, tomar un ciclo como secretario provincial, no que quero, en primeiro lugar, pois, agradecervos o traballo que, bueno, no que respecta a min e no que respecta a dirección provincial, pois tamén fixeste durante estes oito anos que estive